nos coitamos. Sí, non? A ver, ei. Ben. Vamos. Servizo de orden toalleiro. Vamos por... Espera que lles vou dar toallano. Vamos por a venda, a toalla antes que a ferida. Notaréis que este ano estarei, na miña breve, espero que sexa breve intervención, máis atoallado do habitual. Máis atoallado do habitual, porque veño dun casamento, e por eso tamén veño así. Entón, balcánico. Perdón, se peço desculpas xa, por se as miñas palabras non son todo o fluentes que deberán ser en tan magna ocasión. Entón, todo o mundo aquí xa sabe, porque estamos aquí reunidas e reunidos. Hoxe é o Día Internacional da Toalla, en homenaxe póstuma ao comediante británico Douglas Adams, que morreu no día 11 de maio do ano 2001. Por que entón a homenaxe se fai ao día 25? Porque os seus fans organizaron unha homenaxe a Douglas Adams daí 2 semanas depois da súa morte, non? No día 25. E desde aquela se celebra en toda a galaxia o Día da Toalla, en homenaxe a Douglas Adams. Por que Día da Toalla? Porque, como moitas de vos sabedes, na súa obra, digo obra porque non é só un libro, é un filme, un seriado de radio, televisión, é moita cousa, descríbese a toalla como o obxecto de maior utilidade para un viaxeiro, un mochileiro das galaxias, non? O Sechu depois no seu discurso, no seu speech, abundará sobre estas cuestións. Desde o ano 2007, portanto era o 7º Día Internacional. Non se escoita, é un Poñome rima do libro, é bastante gordo. Temos un libro. Este ano temos un libro. Entón tío que falar iso tamén. Bueno, tamén un vídeo. Vai ser loco, Entón, desde o ano 2007, 7º Día Internacional da Toalla, e tamén na Galiza, Día do Orgullo Lusista e Reintegrata. Esta é a 8ª edición. Coincide ademais, do libro non, do libro ainda é a primeira, é a 8ª edición do DOLER, Día do Orgullo Lusista e Reintegrata. Con motivo desa efemérides, decidimos editar este libro, que ten unha capa moito atraente, moito pop, ten o número 8, que é o número da sorte, supoño que todos fostes ver xa 8 apellidos vascos. Vamos a por ese público de masas. Estou me leando demasiado a toalla a cabeza. Entón, alguén non conoce a Sechu? Aquí, presento Sechu, aquel señor grande. Sechu xa aparece, a ver, o Día da Toalla 2014 e o do Orgullo Lusista e Reintegrata está a acontecer nestes momentos, por tanto, aquí non aparece, ainda non aparece. Aparecen en primicia unha foto do Sechu, o cartaz deste ano, con pouca roupa, un aliciente para comprar o libro. Día do Orgullo, sempre o orgullo. E o texto que nos vai ler agora, o que nos vai interpretar con a axuda de alguna espontánea. Alguna dúbida? Está todo máis ou menos claro. Depois podemos, bebendo qualquer cousa, podemos entrar máis en detalle. Entón, Sechu, ese home dixo que non o coñecía. Sechu Sende, Miguel. Esperamos a presentación un pouco máis elaborada. Vale. Todo o mundo sabe, mas para que fique no vídeo. A ver, Sechu Sende tamén é padriño do Orgullo Lusista e Reintegrata, porque un bon día, se non foi recentemente, xa leva os anos fora do armario ortográfico, un bon día saiu do armario. El era un escritor de suceso, norma oficial, multipremiado, editado, bestseller, mesmo podía ter vendido máis se as editoras galegas se dedicasen a vender libros e non a chupar subsidios, porque tivo a experiencia de querer comprar polo natal o Made in Galiza para ofrecerle ao meu irmán, que está aquí presente, non había
nas librarías, no Natal. A que se dedica esta xente? E tiven que pedirlle o Sechu que felizmente tiña na súa casa algún exemplar que viaxou da casa do Sechu ao meu irmán, unha fermosísima dedicatoria como todas as que fai Sechu, que ademais de escritor é un grande deseñista. Se coñecedes as súas últimas, vou xa cortar, non? Xa falemos da saída do armario, Made in Galiza, bestseller, está escrito ainda en norma oficial, ainda que xa de espírito reintegracionista, e un dos contos está escrito en norma gal. Tentou publicar Animais, foi? Na mesma editora, en Galaxia, un nome moi acaído para o día de hoxe, non? O día do mochilero das galaxias, e en Xerais, e, a pesar de ser un grande vendedor de libros, rechazaron o oferecimento do autor. Entón, tivemos a felicidade de que a través, editora da AGAL, que edita este maravilloso volume, tamén editase ese libro Animais, ilustrado por o propio Sechu. Depois viñeron Viaxen a Kurdistán para apañar estrelas, O cazador de brusas, editado por Lápis do Taberneiro, por Prosiño, o do 13. Vos estás estudiante, podo dicirmo? Non, sí? E xa. Agora editaches 4 libros electrónicos na internet, non? Un deles, Falarás a nosa lingua. O título é Soños de Maré, non? Os Soños de Maré, onde se inclui o poema Falarás a nosa lingua, e con isto xa encerro esta brevísima presentación. O día que se aprobou a ILP Paz Andrade, a RTP fixo unha reportaxe, a Antena 3, a Radio Portuguesa, a Radio Pública, Antena, non sei, 1. Era 1, sí, Antena 3 é musical. Antena 1 fixo unha reportaxe que intitulou Falarás a nosa lingua, tomando o título emprestado do poema do Sechu, e para min, a verdade é que me emocionei como un parvo, porque o locutor termina a reportaxe declamando, recitando unha voz magnífica, claro, do locutor portugués da RTP ou da Antena 1, ese poema do Sechu. E a verdade é que me emocionei moito, como nos vamos a emocionar todos e todas agora co speech do Sechu, que algúns aquí tivemos o privilexio de ler, porque está aquí incluído, mas que o privilexio é teros a Sechu aquí e tervos a todas e todos vos para ouvir, e por iso podemos nos dar unha salva de palmas e darlle ao Sechu. Bon, aquí vai o speech do 2014. Teño que dicir que esta foto causoume problemas familiares. A miña nai non lle gustou nada, identificando seguramente que as portadas do interview. Pero vai, gustoulle moito a miña filla Estrela, que tamén é importante. O speech chamase Cuántos camiños debe percorrer unha persoa para se facer reintegrata. Compañeiras e compañeiros, no día do orgullo luxista reintegrata, síntome orgulloso de ser galego e síntome orgulloso de ser reintegrata. E ainda máis, é algo cada vez máis frecuente, síntome orgulloso de ser galego e reintegrata. Coñezo vascos reintegratas, inglesas reintegratas, españois reintegratas. Para cualquier persoa estranxeira por toda a galaxia, ser reintegrata é o máis lóxico do mundo. Mas así como parece que cada día é máis difícil dar cun galego ou galega que fala a nosa lingua, tamén é certo que cada día que pasa é máis difícil dar, máis fácil dar con reintegratas. E hoxe nós saímos á rúa para defender con orgullo o noso idioma. Viva Orgullo Luxista e Reintegrata! Viva! Douglas Adams, ao final do seu libro O Guía do Mochileiro das Galaxias, pregunta: cuántos camiños debe percorrer unha persoa para comprender o sentido da vida? Nós, na Galiza, sabemos moito de camiños, de curvas e lombas de visibilidade reducida, e podemos facernos esta pregunta: cuántos camiños debe percorrer unha persoa para se facer reintegratas? Ai, amigos e amigas, quen das presentes deu 42 voltas antes de se facer reintegrata? Eu! Quen deu 321 voltas? Eu! Quen deu só 4 voltas? Eu! Moi ben, moi ben. Sentímonos orgullosos e orgullosas por cada un dos camiños que dá unha persoa
antes de se facer reintegrata. Sentímonos orgullosas por todos os reintegratas, as reintegratas que a xente acha nos camiños, sempre dispostas a axudar desinteresadamente, a dar boleia, a compartir. Que saibades que segundo o guía do mochileiro das galaxias, cada día que pasa precísanse menos camiños para que unha persoa vire reintegrata. E iso é todo gracias a vos. A cada paso as nosas letras prohibidas, perseguidas e silenciadas resultan máis simpáticas, atractivas, úteis, lóxicas para un maior número de xente. Sentímonos orgullosas das letras prohibidas que liberamos nas nosas camisolas, pintadas, libros de poesía, CDs ou colantes nos nosos carros. Viva as letras NG e LG! Viva! Viva o circunflexo! Viva! Mas este día é especial para reintegratas que saímos do armario da presión social. Por iso quero contarvos, compartir con vos como foi un día en que os meus eñes se converteron en LHs. En NHs. En NHs. O día en que os meus eñes se converteron en NHs foi un día como outro cualquer. O til do eñe vibrou, moveuse desceu do alto do N para a direita e puxose en pé, estricou un brazo e levantou outra perna ata ficar transformado en NH. Sucedeu así, diante dos meus ollos. E eu abrín a boca e dixen: "Oh, que isto? Un NH". Eu, como todo o mundo aquí na Galiza, aprendí na escola a escrever con ñ. Ñu, miño, España, niño, mañana, mañá, camiño. Na escola apréndense algunhas cousas interesantes, mais curiosamente, a mí en todos os anos de escola, no liceo, na universidade pouco, nunca me aprenderan a escrever o NH. E aínda así, un día os meus señes transformáronse en NHs in media res, espontaneamente, sen avisar. E cando os meus señes se converteron en NHs, ñu pasou a ser ñu. E os camiños de antes pasaron a ser outros camiños diferentes. E España pasou a ser España. E foi como se España fose de súbito outra cousa diferente da cousa que era antes, vista así como de fora do eñe, con NH. E polo contrario, o que antes escribía como Río Miño pasou a ser Río Miño. E desde aquela parece que o Río Miño é máis meu. E a miña vida mudou, e agora é máis miña. E así foi como descubrín que o NH non só transforma as palabras, o NH vai máis alá. Xa me pasara algo así cando un día para outro me convertín en ecoloxista, ou a noite que abrín os ollos e descubrín que era de súbito feminista. No meu país, Galiza, cada día há máis NHs. Moita xente séntese impulso irresistível a escrever un NH cando vai a escrever un ñ, e dicen que isto pode ir a máis. Os NHs aparecen nos muros, nos libros, nas camisolas ou nos CDs. É como se NH voltase a casa e as miñas fillas cantan "Ondiñas veñen e van", e despois o pintiño amareliño que chegou do Brasil. E é como se o NH unise aínda máis a miña lingua ao meu país e fose ao mesmo tempo máis internacional. Algún día van descubrir a forma de medir a enerxía transformadora das palabras, e a tecnoloxía permitirá calcular a capacidade das letras e das vibracións das cordas vocais para transformar a realidade. E haberá unha nova unidade de medida para medir a enerxía con que a lingua e as linguas mudan o mundo. Aquí na Galiza, as palabras escritas con NH teñen unha enerxía especial para transformar o mundo, para mudar o meu país. Iso sinto eu desde aquel día en que os meus señes se converteron en NHs e descubrín a potencia do NH para construir niños, soños, camiños que antes non existían. Ai, compañeiras e compañeiros, cada día somos máis reintegratas na Galiza, mas aínda fica moita xente que descoñece o uso extenso e útil do NH. Por iso, transmitamos o noso orgullo e contaxiemos a nosa vitalidade. Sintámonos orgullosos da ILP Valentín Paz Andrade. Viva! Viva! Sintámonos orgullosas do Día das Letras Galegas para Carballo Calero, que será coincidido, como xustamente debe ser, como homenaxe ao final do proceso, o día que celebremos que todas e todos os galegos, bons e xenerosos, inclusive os do Instituto da Lingua Galega e a RAG, sexamos reintegracionistas. Viva Carballo Calero! Viva! Sintámonos orgullosas por cada persoa que dá o paso e se volta reintegrata e confunde o cedillo co S ou S duplo e vai aprendendo a escrever pouco a pouco. Vivan os erros ortográficos iniciáticos reintegrata! Viva! Sentímonos orgullosas dese rapaz que abre o Google e escreve dicionarios Stradivarius para dar co dicionario Extravís. Viva Extravís! Viva! Sentímonos orgullosas por toda a xente que nun movimento permanentemente acelerado acompaña nos camiños do reintegracionismo.
Viva o movemento social reintegrata, transformador e autoxestionado. Viva! Ai, mais as cousas están a mudar. Explícome. Desde o día en que a Vaca fixera aquela campaña sobre Matrix, a sociolingüística galega pop fala de neofalantes, para as persoas castellano-falantes que adquiren nun momento da súa vida condizón de galego-falantes. Despois chegaría o conceito paleofalantes para denominar as persoas que mamaron o galego desde crianzas. Até hai ben pouco, todos éramos neo-reintegratas. Todas chegábamos salvando espantosas excepcións ao galego con NH desde o galego con ñ, despois de máis ou menos voltas e pinchacarneiros. Mas, no século XXI, temos que celebrar unha nova especie de reintegratas. Un grupo minúsculo de raparigos e raparigas que, se ben non teñen as letras como obxectivo principal da súa aprendizaxe, nen sequer secundario, son a primeira xeración, a quen a denominou a xeración das 1000 primaveras máis, son a primeira xeración, digo, que aprende na escola a escrever os seus nomes con NH, Estreliña, Martiño, Xoaniña, é a xeración semente. Sintámonos orgullosas das escolas de ensino galego semente. Viva a semente! Viva! Sentímonos orgullosas por esa moza ou mozo que descobre que a nosa lingua internacional, ouvindo a Michel Cheló ou escollendo a opción en portugués na Wii ou Xbox. Viva! Viva! Sentímonos orgullosas das persoas que sofreron preconceitos, ataques e menosprezos, ostracismo pola súa escolla ortográfica reintegrata, desde o tempo en que as subvenzóns comezaron a marcar o canon do sistema literario galego até a profe do Conservatorio de Compostela denunciada por ridiculizar un sucedáneo do Colacao. Sentímonos orgullosas polas intelectuais que nos transmitiron as teorías máis profundas sobre o reintegracionismo e dos centos de persoas que nos comentarios de Vieiros, Chuza, Portal Galego da Lingua, Twitter ou Facebook nos abriron camiños máis pop. Viva! Viva! Sentímonos orgullosos polas reintegratas que escreven teorías sociolingüísticas interesantísimas e reveladoras, aínda que nos aborrezan moitísimo, e dos que formando nos entreteñen. Viva! Viva! Sentimos un orgullo enxebre por todas as galegas e galegos que fixeron chegar a nosa lingua ate o século XXI e que continuaron a falar o seu galego de sempre cas palabras que mamaron no seu galego ou no portugués da Galiza, como cortaceira, parafuso ou miñoca. Viva! Viva! Sentímonos orgullosas por todas as persoas da aldeia, das vilas ou das cidades que nos transmitiron a nosa lingua máis familiar e máis internacional ao mesmo tempo. Viva! Viva! Nos sentimos orgullosos do alcalde do Axuntamento do Carballino por trasladar ao pueblo un debate moi necesario, porque o debate é algo que habitualmente favorece os reintegratas, que somos incansáveis, aínda que ás veces digamos estou feito pulpo. Viva Argimiro Marnotes! Viva! Sentímonos orgullosas das artistas que nos aprenderon que a nosa lingua é extensa e útil, que o galego ou é galego-portugués ou galego-castellano, ou que imprimiron en nós expresións puras de retranca como o galego e portugués a mesma merda é. Galego e portugués, a mesma merda é. Galego e portugués, a mesma merda é. Galego e portugués, a mesma merda é. Sintámonos orgullosas das crianzas que cantaruxan a galiña pintadiña e das máis e pais que saben por as súas fillas filmes da Pipi das meias altas, de Isao Takahata ou de Relámpago McQueen a falar na nosa lingua. Sintámonos orgullosos por cada telemóvel, computador, carro, forno, Xbox ou máquina de cualquier tipo que cada día máis galegas e galegos programan na nosa lingua. Sintámonos orgullosas das empresas que practican o reintegracionismo porque no camiño descobren que o que máis lle convén, como a todo mundo. Sentímonos orgullosas do ludo reintegracionismo que animou as persoas máis tímidas a vociferar algunhas das mellores letras de orde da galaxia. Se isto non se amaña! Toalla, toalla, toalla! Na Galiza! Na Galiza! 25 de maio! Saímos do armario! Amigas e amigos, hoxe é un día de festa. Que a nosa alegría sexa contagiosa, que a nosa enerxía colectiva axude a mellorar o noso país, que a nosa ironía nos dé forzas no camiño da lingua. Viva a resistencia e a creatividade galáctica e galegas! Viva!